Ola, señoras e señores, son as 7 menos 5 da tarde. Aquí estamos os da Voltas co Prato cociñando como cada tarde en directo. Sí, un día máis aquí para todos e todas vós, facendo as mellores receitas de Galicia, porque temos moitísimas. Vexo que estades vendo na casa a toda a xente que temos aí de público para que pida un aplauso. Gracias por estar hoxe aquí connosco. Gracias. Gracias. Xente maravillosa, creo que hai xente Nogueira, non? Nogueira de Ramuín? Non, de Nogueira de Pontareas, moi ben. Xente maravillosa que está hoxe connosco aquí no público. Por certo, seguídenos nas redes sociais porque aí temos penduradas case todas as receitas que utilizamos e que temos neste programa todos os días do ano. E vou chamar xa aos cociñeiros porque hoxe volve unha das grandes, Volve unha das grandes cociñeiras que hai neste país. Vamos chamar a Xulio Mato e Lucía Vázquez. Un aplauso para eles. Pois ora tedes, se pensabades que falando de un gran cociñeiro tal, falaba de Xulio Mato, non? No, falaba... cociñeira. Correcto. Cociñeira. Bueno, eu non sei como te sintes ti tampouco, non me vou meter neso. O sea, aquí cada un co seu. Como estás, Xulio? Moi ben. Sí? Estás contento? Moi contento. Alégrome. Pois hoxe... Ti como estás? Eu estou moi contento, Moi contento, porque... Moi guapo, ademais. É moi guapo, porque chegou o inverno. Sí, sí. Isto queda unha asociación. Pero non te acordas que modeches ti o ano pasado? Porque modelei unha asociación. Seguro. Pero hoxe volveu, despois dunha semana, volveu Lucía Vázquez con nós. Como estás, Lu? Joder, que gusto terte aquí, Non te digas. Que frío non tes, verdad? No. Ostras, ti máis Xulio... Bueno, fora sí, fora fai moito máis frío. No, Xulio... sabes que pasa? Que estar parado... Claro, sí. Coicho frío, verdad, sí. Teño que dicir unha cousa importante, é que mañán, recordo, mañán temos... Para isto vou pedir un super aplauso. Va a ver, tío, esto, Mañán temos 9 millóns de luces LED aquí no plató. Mañán prendemos as luces do Nadal do Voltas co Prato. Vamos! Madre mía. A ser así. A vais a prender. E imos cociñar porque poucas veces no ano cociñamos isto no Voltas co Prato. Así que, a ver que nos trae Rosa de Mondariz. Hola, son Rosa, veño de Mondariz. Ahora que vengo a Nadal, quería saber novas recetas de centola. Yo las hago en una tarteira con agua hirviendo, un poco de sal y un poco de laurel cocida. A ver con qué me sorprenden estos cocineros. Un saludillo para todos, ¿vale? Un piquiño. ¡Feliz Nadal! Que se pasa? Sí, centola! Sí! Centola! Eu non faría tanta festa, Rosa non é parva, Rosa ven pedindo centola e nós facemos centola nós como as festas, unha vez ao ano. Entón, tocoulle a Rosa de Mondariz hoxe. Centola no Voltas co Prato. Xulio! Se se entera Begoña que Rosa lle bota o para cocer a centola, témola, O peor é, se se entera Begoña de que hoxe estamos cociñando centola, co que leva dado é la tabarra, con que quere facer centola no programa, Outra tempada. Outra temporada máis. Veña. Bueno, fideuá. De centola. Vou facer unha fideuá de centola, pero como non sei se vai estar moi cheo, non voulle meter un calamar e un pouco de touciño tamén. Unha lura. Lura. Dixen calamar, perdón, lura. E o touciño tamén. E o touciño sempre ben. Centola e touciño. Claro. De toda a vida. Mar e Centola montaña. e touciño. Mar e montaña, non? Mar e montaña. Vale. Mar e monti. Vale, vai ter algo Tempus especial. fugit. Vai ter algo especial, ademais do touciño. No. Vamos a facer unha fideuá ben rica. Vamos a facer unha de libro. Moi ben, pois Xulio Mato vai facer Probablemente no unha segundo fideuá de centola que estará no segundo libro do Voltas co Prato. Lura e touciño. Veremos de lura, touciño e Dillos centola. apellidos. Vale. E Lucía, que vas facer ti? Eu vou facer un receitón de aproveitamento. Ostras, vale. De aproveitar unha centola que ás veces vas, mercas centola e dixo, a centola, e despois abres a centola e... Ben fiao. Non é centola. Entón, con esa centola, imos facer uns piquillos recheos de centola con arroz. O sea, que ti estás intentando dicir que a túa centola non traía nada. Sí, a ver a de Xulio, espero que traia máis. Vale. Moi ben, Viña Valeira. Verémola. Pasa, ás veces Verémola pasa. agora. Señoras e señores, cociñamos centola, por fin! No Voltas co Prato marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos, vale. Bueno, pues vamos ver como ven a miña... Vamos ver como ven a miña centola. Mentres, vamos ir tostando os fideos. Encántache torrar os fideos. No, hai que torralos. É o teu traballo.
Que non se agarren, vale? Ah, que non se agarren Aquí este. Mira, vais facendo Cuidado, así. cuidado, que se agarren. A ver, vai facendo así Sí, e sí. movendo. Ves como se hablan blancando? Isto é... Cuidado, cuidado, que isto vai na Se llama. pestenexas, pérdese. Mima, mima, mima. Xuli, pero isto vai moi... A ver, Eu estou lle dando ben, pero... maña. Non, está dando regular, hai que mover todo. Xa, é que estou facendo. Veña, dalle aí. Pero... Veña, eu mentre vou abrindo a centola. Vou botar todo por fora. Parece que vai estar un pouco foca, eh? Está... Dalle. Valeira. Sí, sí, pero que queden dentro da tixola, cañotas, que estás botando todo por fora. Vamos a abrir a ver como ven. Estaba kilo a 15 e pico. A ver, pero move, rasca, move. Sí, sí, ti dalle ya, Centola, que é o que Venga, estás voy facendo. dando. Vamos a ir quitando ya as patas. Mima, estou botando todo por fora, Xuli. Veña, cañotas, va, como si te hubiera graduado. Veña. Madre mía. Veña. Que máis? Cando volven poñer a Mili? Para mandarte. Que eu teño título, podo enseñar se queres, Sí, bueno, vamos alá. De divulgador gastronómico. Veña, pues vamos a ver como está esta. Vai vir máis Valeiro eso. Pois sí, moito non pesa, Bueno, algo... Bueno. Algo ten, di. Algo ten, non No, ten. vámonos a guardar todo o que ten. Non Esto ten nada nese mira, cacho. Isto pasa nas mellores casas. Move o fideo, cañota. Que xa estou movendo. Veña. Ai, Dios mío. Ves como vai collendo unha fermosa? Cor dourada. Veña, pois ten que quedar. Todo así. Bueno, estamos... Esta é a famosa fideuá que colle toda a cociña. Sí, é que é de facer así, Veña. É de facer Bueno, mira, isto vámoslo vámonos guardar para despois e as patas vámoslo a romper despois no último momento. Isto vámoslo guardar para cando teñamos o refrito feito, vale? Xa me estou cansando, Xuli. A ver, De darlle cañotas, aquí, espera, déxame a mí. Vamos a É que subir xa un me estou pouco o ca- lume. é que lle estás que Ahora subir vamos mal o a lume poñer, porque- vamos a poñer máis, ahora vamos a poñer xa para profesionales. Ah, vale. Tiña hecho modo infantil. Mira, Ostras, necesitamos mira, que ves? torre para que despois... Faime o favor. Ves? Bótalo ti tamén por fora. Faime o favor, vamos quitar isto todo. Porque ainda é unha vergonza que... Se alguén se apunta ahora vai pensar que fun eu. Bueno, é que normalmente botas ti todo por fora. Sí, bueno, por fora aquí somos todos de votar bastante, Ostras, é que... Venga, vamos a dar así. Cando teñamos todos estos torradiños, vamos a deixar aquí, vamos a reservar. E vamos a facer aquí mismo xa o refrito, vale? Vale, voulle dicir á xente da casa que nos chame. O teléfono da Voltas co Prato 664-4834-19. Ese é o noso número, xa sabedes que nos podedes chamar para o que vos dé a gana, Se queredes enviar cartos para que fagamos receitas de centola máis veces, podedes. Se queredes decir a cañotas como... Mira, ves como están Que? doradiños xa? Sí. Como Pero se se dá? fixen eu todo o traballo, ti collichelo 30 segundos. Madre mía. Mira, vanse che queimar. Sí. A quen se lle queimaron? Non, Valle desastre. Non se queimaron, mira. No, no. Estes que quedaron agarrados, desbotámoslos. Non se queimaron, di. No, están ben. Bo, Aí hai dous queimados. Vale, a quen se lle queimaron? A Xulio. Aquí se queimaron. Socarrá de centola, vamos facer hoxe. Chamádenos a Voltas co Prato, ademais repartimos cartiños como sempre, 50 euros dunha vez e 50 outra no Voltas co Prato, a televisión das centolas hoxe, Xulio. Sí. E que hoxe estou, Está encantado. moi contento, Estou moi contento hoxe. Bueno, refrito, vamos a baixar ahora. Ademais, para que non se nos queime. hoxe non hai posibilidade de que salte nada. Bueno, vamos a iniciar o refrito, vale? Conmigo Vale. e despois xa podes ir onde que ir. Vamos a iniciar o refrito, dixo. Iniciamos o refrito. Iniciamos. Veña, ese algo Bueno. está un pouco pocho, Pero vamos quitar o que... É como... Se quitamos todo o que está pocho, cañotas, Telo que quitar. se quitamos todo o que está pocho, a señora entendeu. Xa. Ti non estarías aquí. No, eu non estou pocho. Bueno, Eu estou maduro. a ver. Habería que verte por dentro, Eu estou maduro. Por dentro... Habería que verte por Cualquier dentro. momento. Abres así. Bueno, mira, media cebola, 2 Veña. dientes de allo. Hola, mira, como picas, Sí. Queres probar tamén? Pica, no, picas na llama. Eu outro día picando unha cebola, dime conta do mérito que tes, Sí. Sí, porque a mí levame un cacho, Bueno, pero eso é normal. Eu non son capaz de presentar. Ti sí. Bueno, Xa está. eso... Ves? Gústame que me digas esas Home, cousas. claro. Eu só te digo cousas bonitas. Bueno. Un trozo de pemento vermello, un trozo de pemento verde e media cebola, vale? E temos o refrito en marcha. Despois vamos a botar carne de choricero, tomate concentrado, un poquinho de tomate, o sea, un pouco de tomate triturado. Vamos a recordar á xente da casa que Xulio Mato vai facer unha fideuá de centola con lura e touciño entrefebrado. Moi rico, podemos chamar unha fideuá con apelidos. Que che parece? March con Lucía. Que che parece? Veña. Sí. Gracias. Vamos con Lucía, veña. Vamos,vala. Pimento
condimentos teño. Isto... No. Pero un segundo, Hugo. A ver se podemos ver isto, Hugo. Fixádevos a cantidad de centola que había aí, eh? Pero mira que xuguiño ten, Esa é eso unha vai centola... dar sabor, eh? Ahora vou contar a outra parte. A ver, Xugo ten que vas contar? porque Lucía viu que viña cero cargada e botoulle caldo De marisco. de marisco. Porque viña seca. E tamén, É verdad. de verdad, eh? Hai que contar as cousas. Que señor. Hai que contar as cousas para a xente da Pois casa. pode ser un superconsello para cando che pase isto. Sí, espera. Que ao final... Queres que dé un superconsello? Vou no dar eu. Veña, dá. Veña. No, cabrón. Hoxe quero dar eu un superconsello, así que pido o cachar. Superconsello para a xente que está na casa. Madre mía, caña estás dando un consello de É cociña. mellor que cando vayades comprar unha centola que vos fiedes polo peixeiro ou peixeira. Non vayades ao súper. É o meu consello que vos daría, eh? E de mellor ao voso peixeiro ou peixeira de confianza que ir ao súper. Porque no súper podemos ir de listos e coller unha e dicir, este. E despois... Estáme sorprendendo o bo consello que estás a dar. É que eu só dou... A ver, Sí. As peixeiras do Sabos, súper digo poden eu que a chamar. min Elba ou Maricarmen non me daban esta centola. as peixeiras do súper é unha cousa que te lle preguntes ás peixeiras do súper. Outra cousa que vais de listo e colles unha centola ti calquera. Bueno, chegou o momento. Vale. Chegou o momento. A centola máis cargada da historia do jorobe. A solla da coroa. Aí vai. Temos aquí un sofritiño de allo, cebola e pemento verde. Espera, 365 días agardando por este programa no Voltas co Prato e temos esta trampa E de tes a centola. sorte de que non te tocou a begoña, porque se das a begoña esta centola... Espera, é que vou chamar a Ti que invitada. dis, Xulio? Espera. Tira xa a cabeza. Non tires, porque Vale. vou chamar a convidada Vale. para que o vexa, para que se ría un pouco. Vale. Vale, veña. Que pase, por favor, Rosa Mondariz, un aplauso para ela. Canta y ríe, el baile del que Ven por aquí, Rosa, ven por aquí. Ven por aquí. Hola, Rosa. Hola, cariño. Ponte aquí, Rosa. exquisita fue. Rosa, eso é o que hai de centola para ti. Sí. Porque non traía xa verás, máis. eu voucho arreglar, vou facer que sepa a centola e que este bo. Muy bien. Comprométome. Muy bien. Vaya lá. Hai que escorrejalo ben. Porque, mira, ahora imos de poñer, porque isto dá alegría. Polo menos saquei pouca que vaya un pouco Un borracha. poquinho de sí, eso de... Un poquinho Xa de podes brandy. multiplicar De como coñac. Jesucristo, co pan Un e o poquinho de peixe. brandy, Grande, coñac, grande. Porque evaporamos. Ou se na casa se te deslume, flameamos. Sí. E agora imos de poñer un pouquiño de salsa me de gusta. tomate. que é, Rosa? No me gusta lo natural. O que, ó? O natural. Ah, que non che Toda gusta, vida. que non che gusta No así? sé, no lo probé. Así no. Rosa de Mondariz, ben potente, ben guerreira. Rosa, non me afundas máis, que levo un día de traca. Rosa, ben guerreira, ben potente, e di que... Xa bastante teño, eh? Imos deixar que colla a temperatura e imos de engadir un poquinho de arroz blanco que Vale, xa temos un poquillo de cocido. arroz blanco. Sí. Ai, vas ayudar ti xa? Hombre, claro, hay Vale, que vale, ayudar. Rosa, muy Yo trabajo en bien. cocina, de Muy cocina bien, sí, muy bien. bastante. Pois. Vamos, Si, ti botelle todo o que sexa, Lucía. moito non lle poñas. Non, Se non comamos moito. non vai a Rosa, ser ti- que empache a centola. Sí. Ti cociñas ou Sí, non? sí, en moito. casa, sí. Ah, no, pero cociñas moito, non? Sí, Entendo. sí, me encanta. Vale. Aí temos, mira. Ostras, a ver, Teño familia aí que saben de cocinar. vamos xogar a un xogo. Busca a centola nese prato. Bueno, Vamos, o xogo de buscar a centola. está o sabor, Aí, aí. o sabor, El sabor, a el sabor, esencia, la centola no se o encuentra. aroma O aroma, Sí, sí. eso. da el placer, centola. todo. Exacto. Como quede rico, vai ser doble Masterchef. satisfacción. Entiendes? Eso botaslle unhas croquetas ou unhas albóndigas e un arroz con chícharos e pouco Ti máis. sabrás como vai quedar ben, porque mira, por aquí estou facendo unha salsiña Sí. que en inicio a miña idea era facela co coral da centola. Frente a un coral inexistente hai que utilizar imaginación. Son pimientos de piquillo. piquillos. Piquillos, sí. E Un ceboliña. poquinho de ceboliña. Sí. Alliño tamén leva, ¿no? Un alliño, Sí. poñémoslle Un poquito de salsa tomate. un poquinho de salsa de tomate, imos deixar aí que reduza un ratiño, despois triturámolo. Muy bien.
sabes que é importante, Rosa? A alegría. Sí, hai que Ai, rir. eso que non falte. Neste caso, como non temos centola, temos alegría no programa. Hombre, claro. É así. Vou botar un poquinho de pimentón. Que che Picante parece? ou dulce? 12. Que che parece, Vou Rosa, botar a un chisco receita? de picante se che gusta, que eu Bueno, teño a aquí. mí me parece genial. Sí. Sí, Para maravilloso. salsiña. Pois bueno, pois vamos ver a de Xulio. Veña, vamos para a ver a de Xulio, A ver, mentre ela sí. remata. Este Ahí, pégala, sí que Rosa. se parece de Masterchef. Pégate aquí. Como estás? Bien, hijo. Bueno, mira, eu vou facer unha Unha fideuá. paella. Unha fideuá con fideo, vale? Témolo xa tostadiño. Mira, aquí botelle cebola, pemento vermello, pemento verde. Eso lo hago yo tamén. Xa ten aquí o touciño, a lura, botelle un poquinho de coñá, un poquinho de viño blanco. Couciño tamén. Vale? E a carne de pemento de ñora. Sí, a carne de ñora. Vale, entón agora que xa temos aí o coñá dándolle caña, vamos a botar un poquinho de tomate concentrado. E a centola? A centola está aí, non te preocupes. Non que te a centola preocupes vai que ir. no escapa, que ya está A muerto. centola vai ir aí. Sí, pero... Mira, entón Xa agora, nos escapa. primeiro estamos mira co que ben refrito. ule. Estamos Sí, co huele de refrito. Huele ben, maravilla. Ahora Ole, temos o ole. tomate concentrado, Huele ben, o huele tomate triturado e vamos deixar que reduzca un pouquiño e despois xa botamos fideo, Sí. mollamos co calde e vamos poñendo a centola por aí para que vaya soltando todo o xugo tamén, vale? Vale. Vais a ver moito a centola porque vamos a botar todo isto que terei adentro da Sí, eso está centola. buenísimo. Eso é unha maravilla. Sabor. Vais a ver moito centola. Moito, xa verás. Calamar no centola. Moi rico, Moi rico. Sí, sí. isto. No, no, ulir moi ben. Home, Rosa, teño que preguntar Dime. cal das dúas receitas levarías ti pa Mondariz se tes que escoller unha así a cejas, sin probala, vendo que hai. Yo creo que esta pues lleva más cantidad de cosas. home, isto leva... Ah, ti vas por cousas que lle botan. Hombre, claro. Si lle botan 70 ingredientes, eso. Ai. Vale. Ah, pois eu botei un Alimenta montón, máis. mira, Vale. 1, 2, 3... Da igual que mestures chourizo con Mira, vamos a botar tamén chocolate. pemento No, chorizo moído. con chocolate. No. Ah, no, pensei. Y hay gente que lo come. Yo sei, por eso. Sí, bueno, pero tamén, non sei. Bueno, a ti as guarrindongadas, como lle chamo eu, mesturar, a ti gusta, A mí gusta moito, Sí, yo sé, sí, a mí as sí. gochadas A gustan mí moito. no, moito no. Pero No, neste caso Sí, vamos a facer No, está bo. contundente, pero moi sinxelo, O vale? da chica esta me está bo. Tamén. Sí. Rosa, vouche pedir que vayas pensar ali á zona de sufridores. Vouche pedir que te Vamos sentes a ali empezar a naquela botar esquina xa da zona de esencia para sufridores aquí. e despois chamámoste, vale? Vale, vale. Veña, un aplauso para Rosa de Mondariz, que está connosco no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Bueno, comezou a temporada e nós non queremos quedar atrás. Hoxe cociñamos centola. Cando arranca a campaña, xa se escoitan ao lonxe panxoliñas e badaladas, así que moitos aproveitan para mercar e conxelar para os vindeiros días de festa, porque en Galicia a centola é importante na mesa, pero tamén para os que traballan o mar. A ver se este ano chegan aos 6 millóns de euros do ano pasado. Nos mercados podemos diferenciar os mellores exemplares das nosas rías pola súa cor vermella intensa e tamén polo cacho, no que sempre atopamos restos de algas ou vida mariña. Ollo, que as de fora non saben igual. Nos desculpen os franceses, pero non saben igual. Probade estas dúas receitas que trouxeron hoxe os cociñeiros e xa tedes o menú feito. Contádenos, como sempre, as vosas impresións en @avoltascoprato e facedelle caso aos peixeiros e ás peixeiras. Non vaiades de listas que despois veñen como a de Xulio. Valeira. De volta cos listos. Yo quiero una Bueno, vamos a empezar a botar xa o fideo pa aquí, vale? Ves como xa reduceu, xa temos prácticamente seco o refrito. Entón agora vamos a baixar un poquinho aquí. Vale, unha pregunta. O Vamos a caldo ver. ese que tes aí, de que é? É un caldo de marisco. Vale. Un caldo de marisco, o que máis nos guste, pode ser de pescado, pode ser, se facemos unha fideuá de outra cousa, un caldo de polo, do que queiramos, vale? Ahora vamos a remexer con cuidado, que non se nos bote fora, como Xa. faz ti. Pero mire, se ao final sobraba, cho. No, non sobra. Pero vamos a ir pouco a pouco para que non se vaya fora. Vale. E agora botamos o resto. Vale. Entón ahora mira. Entendo que Rosa vai ter que atopar o sabor da centola aí. No, o sabor da centola vai non atopar porque vou me encargar eu de que aparezcan aquí os anacos agora, xa. Vale. Sin facer trampa, No, xa. Mira, ahora vamos mollar, vámoslo poñer a ferver, porque isto vai se nos facer en 3-4 minutiños, só. Que rico. E despois vámoslo deixar que repouse para que a ver se nos poñen os pelos pa arriba. Vale. A ti gusta cando se viran así para arriba? Home, verdad? claro. Que? Non sei, pero está Rosa con cachondeo. A xente fixolle gracia, Bueno, vamos alá. Damoslle caña aquí. Empezamos a mollar. Rosa, teño un problema ca túa risa, Rosa. Eu tamén. É que me dá risa a súa risa. A mí tamén. É moi simpática. Sí. Mira, entón vamos É a... contagiosa, Botámoslle máis ou menos... Bueno, tampouco a mí- nos quedes aquí no plató de Rosa, non? Se hai que chamar a ambulancia, avisa, vale?
Bueno, vámonos aí, xa estamos fervendo, vale? Mentras se nos fai, vamos a baixar un poquinho o lume para que nos agarre. Oh, Vamos a ir colocándolle xa por aí. os cachos de... Isto é para chuchar. Ah, vas a poñer eso para que lle de sabor. Claro, para que vaya para chuchar. Vale, vale, vale. Como cociche ahora- la centola? Venga, auga, Pero con só, sal. Agua sin con sal. nada máis. Agua con sal, home. Hai que guardar a ausencia a Begoña. Por respeto a Begoña, Hai que non? guardar a ausencia a Begoñas, non? Sí, sí. Que la aguanta despois. E as patas, deixelas aí. As patas, vámonos, teño aquí un martiño, vámonos a ir golpeando. É que as patas... Ai. A Rosa vai de pasar algo, eh? Sí. Rosa está... Está aí. Está a lotería aí, Rosa. Está lotería. Veña, vamos ir dando. Nos vamos poñer todas porque a chisma é pequena. Pero xa as partimos e vámonos colocando por aí. Buah. Porque xa despois... A ver, ao final é a protagonista, así que... Sí, sí. Tense que ver, polo menos. Claro, no, pero esta trae chicha, eh? Eso foi a parte que non pillou Lucía, o de que había que ver a centola, sabes? No, esa parte, Buah, Lucía... eso é unha lotería, eh? O que pasou a Lucía é unha lotería. Xulio, mira, ves, Xulio deixe chei a centola presente, tal... Non tiña moito cacho, pero, bueno, tes aí as patiñas, ademais... Bueno, tamén teño touciño, teño a lura, que, Sí, bueno, sí. é un pouco... O que pasa é que aquí hai que ter cuidado con esta, aquí las movendo así, porque estas tixolas teñen o cu Agarra. moi estreitiño, e para evitar que agarre, ves como fixen? Sí. Facémoslle un huequiño así no medio, botámoslle un poquinho de caldo, e vámoslo repartindo polos lados. Ah, vale, vale, vale. Vale. Pois vou marchar con Lucía, que creo que me quere mostrar cousas sobre a súa receita. Moi ben. Veña, vamos con ela. É unha boa receita, eh? É unha boa receita. En orixe é unha receita boísima. Ti que... Escoita, queres unha aperta? O mellor vou necesitar. Sí. Venga. A ver se non te mancho, que No, despois... estás ben. Estou ben, estou ben. Estás deprimida porque non che tocou unha centola como ti querías. Home, Xa. A ver, é normal. se me toca a lotería de Nadal, Porque... Entonces, que en compensación, Centola- compro un par de boas centolas e repito a receita como Dios manda. Perfecto. Teño unha pregunta. Vexo que tes aí pementos recheos. Sí, bueno, só enchín un, agora vou encher os outros. Pero Vou de que? triturar de arroz con centola. Vale, non sabía, sí, Esta É ruín, salsiña, Escoita, a ver, de que están recheos? De arroz con centola. Pregunta de concurso. Tiña que ser centola con arroz, pero é arroz con centola. Por eso preguntaba. Arroz ou centola con arroz. 664483419, chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo. De que está recheo pemento do piquillo de Lucía? Arroz con centola. Mais arroz que centola. Mais arroz que centola. Desgraciadamente para ela. É para todos. É para todos. A ver, Ela estaba... Que é iso? Que é iso? Que é iso? Que é iso? a ver, pásalle. Que iso? Veña. A centola moito non sabe, pero está bo. Ah, pero botaxe tamén pementos aí e todo. Triturei os pementos do piquillo, Ah, vale. o chisquiño de picante co pimentón, Ui, pica, ten unha ese- ceboliña e o tomate. Ten ese airiño, ese picor. Claro, ahora se isto estivera ben cargado de centola, ese picantiño quedaba Diluído. Pero... maravilloso. Vale. Imos echar un pementiño, porque vounos pasar aínda pola tisola para marcar os pementos, vale? Gústame moito cando marcades os pementos así pola tixola, porque quedan moi ben, A mí verdad? pareceme que o piquillo, o marcalo colle un sabor máis guai. Eu son moi fan do pemento de piquillo, gústame moito. Debía estar quentiño, está quentiño. Cuidado que salte. Poñerse a este, non salta. No, digo que salte para que non me manche, non que vaya a saltar de... Pero Ose bota, non te manchas. bota. Ose vas con ese jersey que ben bonito. Cartiños, Lucía, están nos chamando. A ver. María Xosefa de Fene, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Pois ben, non sei se saberei contestar, porque se me fai a boca auga. Ah, bueno, vale, si é por eso, María, non te preocupes, que si é por eso, eu creo que vas dar contestado. Vouche fazer a pregunta e despois pregúntoche outra cousa. Primeira pregunta do Vale. concurso. Vale. De que están recheos os pementos de Lucía? De arroz con centola. Moi ben, un aplauso para María Xosefa, que leva 50 euriños. Da Vale, voltas con moitas prato. gracias. E agora a segunda pregunta. Sí. Ti algunha vez viches unha centola tan baleira como estas? Bueno, algunha vez me ten tocado algunha, Non mola, Alguna verdad? vez. Non mola. Non mola. No. mola. Sobre todo despois de pagala. Estaba vendo a miña cara como moi aí. Moi aí. Estaba así. Bueno, mandamosche un bico enorme.
Parabéns polos 50 euriños, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Un bico para vos. Veña, un biquiño, chao, chao. Aí está Chao, María chao. Xosefa de Fene, que leva os 50 euriños do Voltas co Prato. Vale. Isto xa é outra cousa tamén, Bueno, isto, polo menos o piquillo vai estar rico. Sí. Isto bo vai estar, Sí, vou vai estar. Ahora, a centola, mellor non é a mellor homenaxe á centola que se pode facer, pero... A recén moi ben, moi ben. Dá gusto. Dá gusto, Dá gusto. Moi ben. Imos con Xulio Mato, mentre remata aquí Lucía. Veña. Eu xa teño repousando aí, Mirad, mirad. Non, isto non é unha broma, Quita a espátula de aí, para que se vexa. Boa, mira. Mira pa aí. Ten que repousar. Podemos ir meter un viaxiño máis, mira, un viaxiño máis. Ese son celestial correspóndese co sabor da centola. Buah, isto ule moi ben, Sí que ule moi ben, sí. Bueno, vou falar con Rosa, Non sei parece. como vai estar, pero ule moi ben. Isto xa o tes, non? Ahora voulle picar un poquinho de verde, porque sempre fai ben. E xa está. Digo que xa o tes. Xa o teño, xa o Pois teño. veña, vamos con Rosa e Munderí. Vamos pa. Baila, canta y ríe. El baile del centollo. A ver. Atento a la señal. ¿Qué pensamos? Empieza el meollo. No, a ver que pensas. Abre tus pincitas. Pues a mellor que hai muévete de ese. lado, mueve la A paella esa de fideo. Fideuá. Ti xa o tes claro. Clarísimo. Creo que debe ser a primeira vez que nos pasa isto no programa, Normalmente a xente di, ai, bueno, a ver, hai que probar, pero bueno, ela dixo, Solo el fideuá. olor que tiene. A fideuá. Oh, sí, Sí. Ti vas... Mira. A masa aí vense cachos de centola, sí. sí. Preguntámoslle á xente. Sí, Veña, vamos coa xente do público. A ver. Vamos pedir que levantedes a mão segundo pensedes que está máis bo unha ou a outra receita. Quen cree que vai estar máis bo a de Xulio Mato? Ostras, Lucía. Ostras, Lucía. Valo ter fastidiado. E quen cree que vai estar máis bo o de Lucía Vázquez? Bueno. Hai xente aquí que vota as dúas porque quere probar das dúas. Moi ben. claro, Moi ben. Moi ben. A ver, evidentemente o público parvo non é. No, é claro, Non é, sí, no, é é, claro. sí. Vámonos ver de preto, queres ir? Está ali? Sí. Pois veña, vamos con Xulio. Vamos para lá, dámoslle un aplauso que está con nós con a voz de prato. Bueno, Carmen, Jolín. tiña que repousar un poquinho máis. Qué bien pero huele. Ollo, Ollo. Tiña que Como repousar un huele, poquinho máis para poñérsenos así un pouco máis No, de pero punta, está ben, bueno. Xulio. Se puede probar. Ule moi ben. Pero Sí, ahora che vou non dar, seas para- ansias tampouco, Ahora che vou dar que para teño pruebes. ansias. Bueno, pues espera. que Embarazada vamos- no estoy, Vamos ¿eh? ir ahora, vamos ir ahora. Isto ten uns... Claro, isto hai un protocolo. Hai un protocolo. O protocolo de probado, chamámoslle nós. Eso é. Preñada no Pero eu estou contento, porque tamén che digo unha cousa. Dixo, teño ansia por probala, pero preñada non estou. Tens que vir máis, Espectacular, Cuando querades, Todos los jueves. Yo veño pa aquí, veño. Espectacular. Soy Todo- terrible. Sí, que cada vez Teño que... que ser da Coruña. No, pero porque mi padre escoita, é coruñés. escoita, cada vez que ves hai centola. Seguro que Entón lo está estás... mirando na televisión. Bueno, non sei. Tiene 91 Pero años, mellor mi está papá. ben. Seguramente, Bueno, mi madre. mándale un bico. Bico para todos. Ahí está. Está la señora que cuido y todo. A todos. todo mundo, a todo Venga, mundo. Puente Areas, a Mondariz, a Nogueira, a todo el sitio. A todo mundo, a Porriña, todo mundo. a toda Galicia. Ah, veña, un aplauso, Sara, veña. A Galicia exterior tamén. Eso. A Galicia exterior. Y a España entera. Hala, veña. Pedro Sánchez también. Para todo o mundo, para todo o mundo. Xulio, veña, sirve eso. Vou servir, Sirve eso. vou servir que nos botan. Sí, Poquito, sí, no veña. mucho. Hola, mira, para. Bueno, que vouche poñer aquí isto, por se queres chuchar, que se fixo moita Sí, gracia de chuchar. pero chuchar sí, pero me voy a manchar todo. No, hombre, Bueno, me pero hai baños aquí, ó. Ya lo sé. e duchas, Sí, ya. Veña, vamos ver de Lucía, dámoslle un aplauso a Xulio Mato, que é maravilloso cocinando. Vamos, vente pa... No, xa te levo para allá. Chica también es maja, lo que pasa es que mire que más tiene buena pinta. Tienes A que ver, perdonar. mira, salsiña. Tiene buena pinta. Piquillo. Sí. Bueno, algo sacamos. Sí, ó, sí. Hombre, claro. Aí. Algo sacamos, ¿eh? Sí. Por lo menos aparente. Esto es bonito para poner entrante. Sí, verdad. Naval. Sí, De es- Navidad sí que... sí. Para Navidad sí que es. Nada, Sí, se esto es puede un hacer entrante. algo, Sí. Un entrante, Eso ¿sabes? es. Efectivamente, Sí, esto pon es un entrante. entrante. Vamos a dar tamén un aplauso a Lucía Vázquez, que o merece, que sufriu sin a súa dentola. Rosa, imos probar. Sí. Ves por aquí, pasa por aí, polo medio. Aí á dereita, ves que están aí os cobertos, os posta aí na cabeceira da mesa. Sí.
porque eres a encargada de comandar hoxe, eso... Vale. Vaya, sí, estás preparada? Sí. Sí? A ver se veñen Xulio Mato máis Lucía. Vaya a ser que non me atragante. Vaya a ser que non me atragante. No, ti vai dando... Ten cuidado que ten cascas, Vai probando xa o de Xulio Cuidado Mato. cas cascas. E voulle facer a pregunta de concurso á xente que está na casa con que tipo de pasta fai Aquí non hai Xulio pan, Mato non hai pan. a súa receita. Con fideo cabellín. Tamén coñecido. Pan mal. Pan mal. De verdad. Basta mexar. Estamos para pechar. Estamos para pechar. Mira. Imos ir a Boiro. Pilar de Boiro, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. A ver, dinos, por favor, con que tipo de pasta fai Xulio a súa receita? Con fideo de grano. Valeume, con fideo, xa está. Con fideo. Con fideo. Delgado, dixo. Moi ben, un aplauso. Un aplauso. Moi ben. Un mico grande, gracias por chamar. Moitas gracias. Cada oguiño, Pilar, felicidades. Hasta, gracias. Chao, gracias. chao. Parabéns por os 50 euriños. Bueno, Rosa Mondariz. Divino de la muerte. Vale, Rosa. Tens que probar o de Lucía. Déjame acabar esto. Que teño fame. Xa que non me dieron a merienda. Rosa. Veño verdora galega. Bueno, Rosa, sabes que pasa? Nós hai un momento no que temos que acabar o programa. Vale. Entonces, eu casi che agradecía que probaras as dúas receitas. Ahora voy por los pimientos. Bueno, se cando queires mollar. Perdón, Espiño, de verdad. Bueno, é un día. Perdón, Rocío. É un día, non pasa nada. É un día, pero é que Rosa, pues... sí, vai, está sabrosa a receita. Rosa é moi pavera, Sí. Vamos alá. Rosa de Mondariz. Carai, pica, Pica, Pois vamos alá. Rosa, quen gaña o voltes con prato? De Deus, Xulio Mato. Marchamos, queden coa actualidade coa Hora Galega das 10 da noite. Bebeto en A Penalti na Radio Galega. Chao.